Actuacións nos barrios de San Roque, A Seca, A Parda, Ponte Muiños ou Monteporreiro, os plans de mantemento das instalacións deportivas e de parques infantís ou a apertura dunha vivenda de acollida de mulleres maltratadas. Son algunhas das 11 mocións presentadas polo Partido Popular que conseguiron o apoio unánime da Corporación no Pleno de Pontevedra, pero que a día de hoxe non contan con partidas asignadas nos orzamentos para este 2024. El señor Lores va a seguir incumpliendo los mandatos plenarios. Y no solo eso, vota a favor para contentar a los vecinos transitoriamente y ahorrarse un abucheo desde el patio de butacas para luego no ejecutar ninguna de estas obras. Y lamento profundamente esta actitud del señor Lores de engañar a los ciudadanos de Pontevedra votando una cosa en pleno sabiendo que no la va a llevar en los presupuestos. Y repito, esto no es otra cosa que un signo de debilidad. Tras coñecer os datos económicos do Concello presentados onte, que apuntan un superávit de 11,5 millóns de euros e unhas contas para este 2024 que xa superan os 116 millóns, Domínguez asegura que a falta de cartos non é un problema para asumir estas iniciativas. Que en las próximas semanas me voy a reunir con los vecinos de Pontemuiños para explicarles que en los presupuestos no está las obras prometidas y por el Pleno de Pontevedra y aprobadas por el Pleno de Pontevedra. Igual que los vecinos de Campolongo, de Monteporreiro, de San Roque o de La Parda. No consta que se vaya a hacer con este magnífico presupuesto y con esos 20 millones que acaban de incorporar y con esa salud financiera de la que ha presumido el señor Raimundo Carballo. Domínguez criticou tamén o nivel de execución do capítulo de investimentos do orzamento de 2023. O líder popular apuntou que só se acadou o 29%.